Se che gusta o cinema, podes facer unha película de romanos. Ai, sácateme dai, que estou estresado. Teño que sufocar unha rebelión na Galaequia. Outra vez? E que fago? Deixos. Ai, décimo Brutus, Ludovico. Ti non te sacougo. Podes facer unha película de vaqueiros. Pon un juez que dobre. Vostede non é de aquí. Ai, non. Sonche de Maruxa de McAllaghan, a de Rebordans. A que abría panadería, e logo o rancho de búfalos, e logo a línea de dilixenxas que van ta Fort Apache. Érache moi emprendedorinha. Daquela somos curmáns. A esta, invita a casa. Podes facer un musical. Gonna use my legs, gonna use my star, gonna use my side step, gonna use my fingers, gonna use my imagination. Ou podes mesmo facer unha película de terror. Con moita nubosidade tamén foi aumentando o vento. En estes momentos atopámonos ante un empeoramento do tempo importante, polo menos hasta a primeira mitad do día. Situación, botándolle unha olhada de marcha no momento xa en que cariño, unha baixa profunda. Cariño, oxe non tes boa cara. Concretamente, o suroeste. E serían os percebes. O sur, o suroeste da península. Ai, que tan delicadinho me es. Toda esta novosidade que ten moita actividade, moita humedad, vaise seguir desplazando. Ou pode rodar unha película de romanos vaqueiros musical que meta medo. Gonna use my side step, gonna use my fingers, gonna use my imagination. Cineo e Coruña Curtas, rachando coas diferenzas de xénero. Nobody else here, no one like me.